os povos que se valoran a si mesmos e que ademais queren contribuir a valorización do conxunto da humanidade e o seu desenvolvemento, mas tamén o desenvolvemento do conxunto da humanidade, falan a súa lingua, empregan a súa lingua en todo e para todo, e fano con toda normalidade. Precisamente a normalidade que nos é negada moitas veces a galegos e a galegas. Como galegos e galegas debemos querer tamén desenvolvernos a todos os níveis, desenvolver todas as nosas potencialidades como pobo, e para iso é imprescindível a nosa lingua. Como pais e nais temos que tentar transmitir a lingua aos nosos fillos e fillas. É difícil, porque o contexto tamén é difícil, non contamos con medios moitas veces imprescindíveis para facer isto. Temos dificultades na escola, temos dificultades nos espazos de lecer, temos dificultades na televisión, no audiovisual, mas é unha loita que temos que dar entre todos e todas. Tamén é preciso que nos acompañe a administración, mas sen a loita de pais e nais, sen a constancia de pais e nais, isto sería moitísimo máis difícil. Por tanto, nós, desde a Mesa para a Normalización Lingüística, queremos vos animar a que a lingua galega continue viva, a que a lingua galega manteña a presenza e mellore a presenza social a todos os níveis. E a sermos, entre todas e todos, protagonistas da recuperación posible da nosa lingua.